A Rúa de Galicia en Ribeira acolleu ao longo desta mañá unha iniciativa solidaria que ten ademais unha vertente cultural e de fomento da lectura. Aproveitando a celebración do Día do Libro, o Ceipo Grupo puxo en marcha o seu 8º mercado solidario, no que tanto escolares como cidadáns que se achegaron ata alí puideron intercambiar libros por alimentos non perecedoiros. Este mercadillo surxeu a iniciativa fai 8 anos para colaborar con Cáritas e ICE Renovación. Forma parte dun programa que convoca todos os anos a Consellería, que se chama Bibliotecas Escolares Solidarias. E, bueno, o que facemos é intercambiar un libro do expurgo da nosa biblioteca por un alimento que posteriormente se doará a Cáritas e ICE Renovación. Como en anteriores edicións, a resposta cidadá foi do máis positivo, polo que agardan superar os 700 kilos de alimento recadados o pasado ano. Pues aquí estamos cambiando libros por alimentos y también vendimos marcapáginas a €1. Espaguetis, pasta, comida, harina, azúcar y así. Garbanzos, pasta y así. Y bueno, cada vez que se nos agotan algunos libros, pues los reponemos. Y bueno, también estábamos vendiendo unos marcapáginas a €1 y la verdad que nos fue muy bien y ya se agotaron todos. O trasladar a actividade do colexio pois á rúa, pois propiciamos que todo o mundo participe da actividade e bueno, colabore. Os días antes fomos a pegar carteles con nenos polas rúas, establecementos da cidade, polo comercio local, para que estuvera a maior parte da poboación de Ribeira informada. Nesta edición sumáronse á iniciativa o CEIP de Artes e o Heroínas de Sálvora da Guiño.